Benvidos e benvidas a Onda Ciencia, un proxecto de divulgación científica en formato radiofónico realizado conxuntamente por Quack FM e a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña. Onda Ciencia aborda diferentes temáticas de actualidade dende unha perspectiva crítica e baseada na evidencia científica. O formato do programa é un coloquio no que participarán profesorado e ou persoas investigadoras da UDC, expertas nunha temática concreta sobre a que versará cada programa. As temáticas a abordar nesta tempada serán moi variadas, comezando polo tema que nos reúne hoxe, violencias sexuais, a lei do sí é sí, a exame. Damos comezo a este primeiro episodio no cal titulamos a liberdade sexual a debate, exame a lei do sí e sí. Para iso contamos con 3 expertas participantes. En primeiro lugar vou presentar a Patricia Faraldo Cabana. Patricia Faraldo é catedrática de Dereito Penal da Facultade de Dereito da UDC. Conta cunha ampla experiencia investigadora e é asesora do Goberno para a regulación dos delitos sexuais no Código Penal. Moi bons días, benvida Patricia. Un placer. Tamén temos con nós a Ana Neira Pena, que é profesora de Dereito Procesual e directora da Oficina para a Igualdade de Xénero da UDC. Entre as súas liñas de traballo actual están o tratamento das violencias machistas dende as universidades a través dos protocolos de acoso e as cuestións de proba nos procesos penais por delitos sexuais. Benvida, Ana Neira. Moitas gracias pola invitación, un gusto. A nosa terceira experta é María Teresa Piñeiro Otero, profesora titular da área de Comunicación Audiovisual e Publicidade da Facultade de Ciencias da Comunicación, directora do Centro de Estudos de Xénero e Feministas da UDC e investigadora en temas relacionados coa violencia machista digital. Benvida, Teresa Piñeiro. Moitas gracias por contar comigo. Pois comezamos xa este coloquio cunha primeira pregunta e queremos coñecer cales son os antecedentes da Lei Orgánica 10/2022 de 6 de setembro de garantía integral da liberdade sexual, popularmente coñecida como a Lei do solo sí é sí. Por que esta reforma? Cal é o contexto e o marco no que se desenvolve esta lei? E, sobre todo, Patricia, era preciso esta lei? Sí, la ley era necesaria. ¿Por qué? Porque desde hacía años los movimientos feministas venían señalando una serie de defectos en la normativa penal española en relación con los delitos sexuales que convenía corregir, defectos que se habían apreciado en la práctica. Y además la aprobación del Convenio de Estambul nos obligaba a cambiar la definición que teníamos de violación, que estaba excesivamente centrada en el uso de violencia o intimidación. E por que esta reforma? Era preciso unha lei específica ou simplemente era necesario unha reforma do Código Penal? Por que esta amplitude con esta legislación nova? Porque el Ministerio deseaba abordar algo más que una mera reforma del Código Penal. Quería crear todo un sistema integral que vinculara a todas las administraciones con responsabilidades en la materia, que las coordinara para ofrecer a las mujeres víctimas de estos delitos una mejor protección y medidas tanto de índole laboral como de seguridad social, como asistencial, que permitieran que el sufrir un delito de estas características pues no les supusiera el trauma y todos los perjuicios que le suponen actualmente, sino que les ayudara a superar eso mejor. Ana, tamén dende o punto de vista procesual hai modificacións relevantes. Sí, efectivamente, parece que, bueno, sobre todo en dos medios de comunicación púxose moito foco na reforma que ten que ver co Código Penal, sinaladamente coa
coas penas, co sistema sancionatorio, pero certo é que, como comentaba Patricia, a reforma é moitísimo máis ampla e inclúe, pois ademais de todas esas cuestións relativas á formación dos diferentes axentes que teñen que intervir na prevención, na detección das violencias sexuais, tamén unha parte, aínda que pequena, que atinxe ao ámbito procesual. Principalmente, pois o que se establece deste ámbito é, pois, por exemplo, que ten que ver co uso de dispositivos telemáticos para controlar o cumplimento das medidas de protección ás víctimas, tamén a prohibición de divulgación de informacións que se verten no proceso xudicial en relación coa imaxe da vítima, con datos que poidan servir para identificala, tamén en relación coa familia das vítimas, e tamén se regula, pois, en certa medida, a prohibición de como plantexar certas preguntas no interrogatorio ás víctimas, como encarar ese interrogatorio ás víctimas por parte dos xuíces, establecendo unha prohibición bastante suave, en realidade, que ven a dicir que o presidente do tribunal poderá impedir realizar preguntas sobre a vida íntima, a vida privada das vítimas, pero fai unha salvedade, salvo que sexa pertinente ou útil, excepcionalmente no caso concreto, facer esas preguntas sobre a vida privada das vítimas, co cal nos está dando xa pois un salvoconducto, unha excepción para que isto despois pois se poida argumentar ou xustificar, especialmente cando os tribunais ou cando os membros que integran os tribunais non teñen a suficiente perspectiva de xénero. Houbo moita controversia nos medios de comunicación sobre a aprobación desta lei, polo que consideramos preciso profundizar no seu contido e explicar algunhas das partes sobre as que existe máis desinformación. A primeira delas refírese ao consentimento. Antes non había unha definición explícita de consentimento e agora sí. Que se entende por consentimento afirmativo e para que casos está pensada a súa aplicación? Bien, los delitos sexuales en España siempre se han girado en torno a la ausencia de consentimiento. Lo que pasa es que admitían una modalidad más agravada, que era la de agresiones sexuales, ¿no? Donde además tenía que concurrir violencia o intimidación. En la actualidad, con la Ley Orgánica 10/2022, se elimina la diferencia anterior entre abusos sexuales no consentidos y agresiones sexuales con violencia o intimidación. Todo se centra en la definición del consentimiento y es una definición que parte de un consentimiento afirmativo. Para dejarlo bien claro, antes la mujer que callaba otorgaba. Se podía entender que si callas estando en situación de decir que no, si callas estás consintiendo la relación sexual, mientras que en la actualidad quien calla niega. Si callas, si no hay ninguna manifestación expresa de aceptación de la relación sexual, se entiende que no hay consentimiento y por tanto la conducta es delictiva. El cambio, por tanto, es fundamental en relación con el consentimiento. Falase moito do caso de La Manada, pero realmente en España casos como este son excepcionais. Cando falamos das vítimas de violencia sexual habituais, cal é o perfil destas vítimas? Bien, nos encontramos sobre todo con mujeres jóvenes, pero no hay que olvidar que también hay mujeres mayores, es decir, la idea de que los delitos sexuales solo se cometen contra jovencitas no responde a la realidad. Y luego nos encontramos con un porcentaje elevado de víctimas que son menores de edad, y en este caso tanto de niños como de niñas. También debemos tener en cuenta que hay un porcentaje no despreciable de víctimas varones que, sin embargo, ni siquiera llegan a denunciar, probablemente por cuestiones de género. Isto non é moi coñecido pola cidadanía, son datos que nos sorprenden aos que non estamos pois versados na práctica xurídica. Ademais, o que se traslada dende os medios de comunicación tamén é outra mensaxe que axuda a crear un estado de opinión, un estado de alarma social sobre as violencias sexuais, como por exemplo o referido caso de La Manada. Teresa, como presentan os medios e representan esta realidade? Bueno, pois a verdade é que os medios de comunicación están faltando bastante a súa tarefa de formar e de informar, non? Porque sí que é certo que nos atopamos que moitísimos casos, por exemplo, se por exemplo falamos das violacións, as violacións
as agresións sexuais suelen aparecer como en grandes titulares aqueles casos de agresións múltiples. Entón, tamén en agresións no que o agresor pois o mellor é de outra nacionalidade. Entón, eses grandes titulares fan que nos vayan quedándonos pois esta idea de como son as agresións máis habituais en España, de como son os agresores. As que son máis habituais a veces terminan sendo unha nota que nen sequera teñen seguimento nos medios de comunicación. Parece a veces moi sorprendente pois esas novas as que facía referencia, por exemplo, de violacións por persoas estranxeiras e demais, pero non aparece tanto nos medios de comunicación pois estas relacións abusivas no eido familiar, non? Que ao final pois os menores, os que facías referencia, tanto nenos como nenas, pois son as persoas máis vulnerables e ademais son as persoas que máis difícil teñen decir que non. No, Patricia. Efectivamente, tenemos una visión bastante estereotipada de cuál es la víctima ideal en el delito de violación y además de cómo debe reaccionar frente a una violación, cuando la realidad es mucho más variada, ¿no? Nos encontramos pues con mujeres que reaccionan y declaran de una forma muy fría y contenida, que no se presentan llorando, histéricas o dolidas, sino muy contenidas, y eso, por ejemplo, reduce su credibilidad. Nos encontramos también con, efectivamente, muchos casos que se producen en la familia y en el matrimonio o en la relación de pareja, que son también casos en los que a la víctima le resulta difícil denunciar, ¿no? Casos en los que es la pareja quien produce el ataque, o cuando es el padre o el tío o el padrino de los niños el que ataca su libertad sexual. Y en todos estos casos, bueno, pues a veces no se responde a esa visión arquetípica, y eso hace que que analicemos esos testimonios, digamos, como con mayor precaución, porque no responden a lo que se espera de ellos. Outro aspecto sobre o que existe moita desinformación é sobre a presunción de inocencia, pois hai quen asegura que con esta lei unha muller que denuncia unha agresión sexual non precisa probar os feitos, porque de facto habería unha inversión da carga da proba. Isto é erróneo. Entón, por que hai tanto bulo ao respecto? Como é o proceso penal para as víctimas, Ana? Bueno, pois sí, este é un dos bulos que dende a perspectiva procesual chocan máis, porque o certo é que a reforma para nada afectou nin modificou os principios xerais do proceso penal, sinaladamente a presunción de inocencia e o principio indubio pro reo, ou, en caso de dúbida, favorecer ao reo, que seguen vixentes no proceso penal en casos de delincuencia sexual, ao igual que no resto de delitos. Existe bastante confusión, que penso que ten que ver tamén coa confusión relativa a nova configuración do consentimento nos delitos sexuais. Me explico. Como comentou antes a miña compañeira Patricia, antes desta reforma, todas as relacións sexuais sen consentimento eran delictivas, ao igual que o son agora con esta nova reforma. O único que cambiou é que hai unha certa clarificación en torno a como entendemos agora ese consentimento, que antes non estaba positivizado ou previsto na norma. Pois ocorre exactamente o mesmo dende o punto de vista procesual ou probatorio. Segue sendo absolutamente necesario que no proceso se acredite esa falta de consentimento. Esa carga da proba segue a recaer na acusación. Vai ter que ser sempre o Ministerio Fiscal ou as acusacións particulares que estean persoadas as que deban de acreditar máis alá de toda dúda razoable que houbo unha relación sexual sen consentimento, porque ese é o núcleo básico que non mudou, insisto, con esta nova reforma que define non a delincuencia sexual ou os delitos sexuais. Tampouco mudaron as directrices ou guías non que dende o Tribunal Supremo se veñen establecendo para a interpretación
das declaracións da víctima dun delito sexual ou declaracións dunha víctima cando este é a única testemunha que temos para acreditar a culpabilidade dunha persoa en relación con un delito, se sigue exixindo unha persistencia na incriminación, unha ausencia de pois contradiccións relevantes no seu relato, unha falta de pois ánimo vindicativo ou ánimos espurios que poidan facer que dubidemos da declaración da víctima. Eu persoalmente penso que este tipo de directrices deberían de revisarse, deberían de mudar, porque non incorporan de forma xeitada a perspectiva de xénero, e igual que dicía a miña compañeira Patricia antes, non todas as mulleres reaccionan igual cando son vítimas dun delito, tampouco todas as mulleres reaccionan igual cando son interrogadas pola policía, pola fiscalía ou polos xuíces. Estas forma de entender dunha forma automatizada a valoración ou a validez dunha declaración, penso que é contraproducente. Pero, en todo caso, insisto en que para nada se invertiu a carga da proba, nin se sofriu con esta reforma a presunción de inocencia, seguen estando invictos, por así dicilo, dentro do proceso penal, e o que sí que deberíamos de mudar no proceso penal é outra cousa, que é, pois, en definitiva, o enfoque, non, que os tribunais e que os profesionais da xustiza fan deste tipo de delitos, que é algo no que sí que a lei do solo si é si insiste, porque sí que insiste en temas de formación e de profesionalización ou especialización destes profesionais en relación con este tipo de delincuencia. E por rematar, contestando a última pregunta que me plantexabas, Isabel, como é o proceso penal para as vítimas? Pois o proceso penal para as vítimas é duro, porque a vitimización secundaria é moi forte. O proceso penal é un lugar hostil en xeral para calquera vítima, pero para unha vítima que ten sufrido un tipo de delito como pode ser unha agresión sexual, pois é todavía máis hostil, máis duro, non, ter que enfrentarse a un interrogatorio por parte de diferentes profesionais descoñecidos en relación cun feito, pois que evidentemente conleva danos dende o punto de vista psicolóxico para digamos, o benestar integral destas víctimas. Entón, animamos moitas veces as vítimas a denunciar, e ás veces facémolo con medo, porque realmente enfrontarse ao proceso xudicial segue sendo desafortunadamente duro pola forma na que se enfrontan os interrogatorios, as preguntas que se lles fai ás vítimas. O vimos no caso da Manada, como se traía a colación no proceso xudicial a vida íntima previa da vítima, se tivera relacións previamente en grupo ou non, se tivera relacións a unha certa idade ou a outra, cousas absolutamente irrelevantes para o esclarecemento dos feitos que o xuiz ou os xuíces dese proceso pois deron carta blanca para que tiveran cabida cando nunca deberían ter cabida este tipo de informacións nun proceso xudicial. Esperemos tamén que neste sentido a lei axude, non, a eliminar do proceso xudicial este tipo de informacións alleas. Sí, yo solo quisiera recordar que precisamente la víctima de la Manada, cuando acabó el proceso judicial, dijo que lo más duro no había sido la violación en sí, lo más duro había sido lo que vino después, que es algo, en fin, que llama la atención. Especialmente en procesos tan mediáticamente magnificados como este. Claro, en ese sentido a mí me parece que, aparte de ser obxeto de debate no ámbito judicial, despois era obxeto de debate un montón de debates de medios de comunicación. Cuestións dende o que comentaba antes a miña compañera Patricia respecto a boa víctima, non? Que de repente non se comportaba como debían comportarse as vítimas de violación, a cuestións relativas, bueno, pois a súa vida, a súa relación co mundo, a súa, bueno, a súa forma de ser, non? Que tampouco tiña que ver e que non era lugar tampouco de facelo público ni de comentalo. E o escrutinio que se facía incluso das súas redes sociais, non? Que publicaba as fotografías que apareceron pois en diferentes redes sociais da víctima e que apareceron en medios de comunicación, en programas non precisamente informativos, sino de corazón, shows de televisivos de todo tipo, non? Iso non acompaña, e hai tamén a responsabilidade dos medios de comunicación, pois non está sendo perfecta, non?
Non, para nada. De feito, bueno, pois sí que é certo que non podemos demonizar que non todos os medios de comunicación actuaron igual, pero sí que é certo que neste momento hai unha especie de, tanto no caso da manada, hubo unha campaña do que lle chaman gender trolling, o troleo de xénero, que fixo que pois toda a xente, un grupo de usuarios neste caso era de forocoches, que falan de todo menos de coches, non? Que fixeran públicas pois datos privados da persoa, é dicir, cando era completamente, era unha persoa opaca como deberían ser todas as víctimas, a sociedade de repente fixeron públicos datos privados desta persoa e de repente estuvo no foco mediático máis do que estaba, non? E tamén entendo que volvendo un pouco que falábamos antes do consentimento, que tamén hai unha campaña de desinformación na que participan as redes sociais, obviamente, pero tamén algúns medios e, sobre todo, varias personalidades públicas contra a lei de solo si e si basándose no consentimento, non? Entón, se un contexto en que entra en vigor unha nova lei e que deberíamos todos facer unha labor sensibilizadora respecto a esa lei, pois hai determinadas personalidades políticas que fan comentarios que despois a xente, o sea, que os medios de comunicación van a coller tal cual, en algúns casos simplemente as declaracións, pero noutros casos incluso se vai a debater aportando argumentos a este argumento inicial. A xente da pé, a xente que se informa exclusivamente a través da televisión ou da radio, pois vai a ter a mesma idea dos portavoces que inicialmente dixeron que ahora mismo había que parar, sacar o carné, facer firmar un documento conforme estábamos de acordo, non? A principal novedade da lei é a supresión da diferencia entre abusos sexuais e agresión sexual. Como se está a protexer mellor a víctima con esta nova interpretación dos delitos de carácter sexual, Patricia? Bien, la distinción entre abuso y agresiones sexuales era muy difícil, porque es fácil decir que cuando hay violencia o intimidación nos vamos a agresiones, pero en la práctica esa diferencia entre lo que es intimidación y otras situaciones que estaban en los abusos sexuales, como puede ser el abuso de superioridad, no era nada fácil de establecer. Y el hecho es que la mayoría de las condenas en España eran por abuso sexual, no por agresión sexual. Por tanto, probar la violencia, probar la intimidación es mucho más difícil de lo que se puede pensar. Entonces, la desaparición lo que pretende es dejar de centrar el foco en la víctima, en la eventual resistencia de la víctima, en que la víctima haya dicho que no y cómo dijo que no y cómo lo entendió el autor, y pasar a centrar ese foco en el propio autor. ¿De qué manera se aseguró de que la víctima consentía? ¿Negoció con ella el uso de anticonceptivos? ¿Le preguntó lo que a ella le gustaba o ella se lo dijo? Eso es lo que tiene que empezar a ser relevante ahora. Y, bueno, un efecto da aplicación da lei do solo si e si é a reducción na pena de algúns delincuentes sexuais xa condenados. Por que está a pasar isto? Trátase dun efecto inesperado? Bien, las penas han bajado. Han bajado en al menos 5 figuras delictivas. ¿Por qué? Porque ahora hemos unificado en una sola lo que antes eran abusos sexuales y agresiones sexuales, que eran figuras que tenían pues distintos niveles de pena. Al unificar en una sola, esa figura tiene que ir de lo que antes era más leve, los abusos, a lo que antes era más grave, las agresiones sexuales. Esto ha hecho, por tanto, que se rebajen los límites mínimos de algunas agresiones sexuales, pero ha hecho también, y esto la prensa no lo ha resaltado, que aumenten los límites máximos de lo que antes eran abusos sexuales. Por lo tanto, el efecto de la ley no es puramente reductor de las penas. Bajan ligeramente las penas de las agresiones sexuales, aumentan notablemente las penas de lo que antes eran abusos sexuales. Pero claro, eso no se ha visto porque los aumentos no se aplican retroactivamente, se aplican a partir de la entrada en vigor. Lo que sí se ha aplicado retroactivamente son las rebajas. Pero por qué? Por que ocorreu eso? Porque realmente cando hai un feito probado de un abuso sexual ou unha violación sexual, os casos máis graves non deberían ver reducidas esas penas.
polo menos é a lógica que aplicamos as persoas, non? Sí, Ana. Bueno, certamente, o sea, en relación con se isto era esperado ou non, dende o punto de vista legislativo, penso que sí era esperada esta rebaixa das penas, porque expresamente a nosa Constitución e o noso Código Penal recoñece que en caso de que unha norma sancionadora ou restritiva de dereitos digamos que se atenúe en canto á súa gravidade, as persoas teñen dereito a que se lle aplique esa normativa máis favorable. Entón, era previsible que todas esas persoas ou eses condenados, ou persoas condenadas que, como dicía Patricia, estaban condenadas por un tipo penal cuxo límite mínimo agora é inferior, solicitaran ou trataran de verse beneficiadas por esa reducción de pena, que en todo caso non é automática en todos os casos, senón que ten que ser valorado polo xuíz en contexto, tendo en conta as atenuantes, agravantes que concorrían no caso en cuestión, o novo límite de pena, pois cando procede esa limitación das penas. E penso que era previsible dende o punto de vista legislativo, quizáis tamén dende o punto de vista mediático, non? Porque vivimos nunha sociedade pois punitivista, que ten como ese afán por que as penas sean o máis longas posibles en xeral, non só en relación con este tipo de delincuencia. Entón, pois creo que era de esperar que os medios de comunicación en certo xeito puxeran o foco precisamente nesa cuestión, aínda que, como estamos vendo aquí neste coloquio, pois hai moitísimos outros aspectos da lei que poderían ser igualmente o máis salientables que esa reducción das penas eventualmente. La ley, sin embargo, quiso escapar de lo que se llama el feminismo carcelario, es decir, ese feminismo que solo solicita aumentos de penas, y quiso hacerlo con una racionalización de las penas por estos delitos, que eran demasiado elevadas. Simplemente deciros que en algunos casos se puede castigar más una violación que un homicidio. Eso no tiene sentido en términos de proporcionalidad. Pero está claro que ese objetivo de la ley no se ha entendido bien o no se ha sabido transmitir adecuadamente, y los medios de comunicación efectivamente pues han hecho uso y abuso del argumento punitivista, de que las víctimas quedan sin protección simplemente porque los autores salen 6 meses antes de prisión. Escoitas Onda Ciencia, o programa de divulgación da UDC. A reducción das penas por delitos sexuais segue tendo unha amplia repercusión mediática, pero a primeira nova máis destacada sobre este tema ben causada, que eu lembre, por esa nova sobre o caso de La Manada, non? E que un dos abogados duns do condenados de La Manada iba a solicitar unha reducción de penas. Iso foi o que a un espectro mediático pois lle chamou moito a atención e quiso pois sacar partido, entre comillas, dese posible malentendido, non? Por que pensades que pasou iso? Por que pensades que segue pasando iso? E que erros de comunicación credes que houbo con respecto a esta lei? Falamos non de técnica xurídica, sino de comunicación, igual pedagogía tamén por parte do goberno. Si me permites, yo creo que el género se ha convertido en un campo de lucha político en España, en parte por la influencia de Vox, que tiene claramente una agenda antigénero, y en parte también por el uso más o menos oportunístico por parte de Podemos del tema género, que le ha ayudado a alcanzar, bueno, pues una gran cantidad de votos en las elecciones de 2018, ¿no? Entonces es un campo de lucha. Por tanto, como decía Ana, sí que podíamos esperar que el género estuviera en el centro de la atención mediática y que estos temas estén en el centro. Ahora bien, se está haciendo, claro, ahora mismo un uso político. Un uso político para, por un lado, hacer quedar al Ministerio de Igualdad como un grupo de feministas que sacan una ley basura, ¿no? que mal hecha, con errores, etcétera. Se trata, por tanto, de desprestigiar el conocimiento feminista. Se trata, al mismo tiempo, de dividir al gobierno de coalición. Y la recepción de estas críticas por parte del PSOE también, en mi opinión,
no tiene una razón, una motivación técnico-jurídica, sino que tiene una motivación política. Estamos cerca de unas elecciones, la ley no está produciendo el rendimiento electoral que se suponía que iba a tener y, por tanto, conviene separarse de ella y quedar como los campeones de los derechos de las mujeres. Cuando la reforma que se está planteando ahora de la ley del solo sí es sí no va a poner fin a las excarcelaciones ni a las reducciones de pena. Y eso lo reconoce el PSOE en su proposición de lei. Nada, eu seguindo co que comentaba Patricia, é dicir, ao final dende hai un tempo a esta parte as políticas públicas de igualdade contra a violencia de xénero se están convertindo pois o que lle chaman un tropo polarizador en política. Entón, o feito de que está pasando ahora mismo con esta lei, se está identificando con Irene Montero, pois ven sendo algo que xa pasaba previamente con Viviana Ido, como a cabeza de turno, é dicir, se eu estuve en contra das políticas de igualdade, pois teño a víctima perfecta, non? E aí, é o que comentaba antes, os medios de comunicación non están facendo demasiado ben. Non quero, volvo a repetir, non quero decir que sexan todos, non, pero sí que é certo que pois en moitos debates inclúen a persoas que eu creo que o mellor non deberían estar en un debate en un medio público ou en un medio privado, non? En vez de facer pedagogía da lei, o que nos está quedando a toda a sociedade, a toda a población, é que esta lei sirve para soltar antes de tempo a violadores en serie, porque os medios de comunicación o que están facendo xa non é a lei, sino que lle pasa a unha persoa concreta. Entón, a hora de decidir que esta lei non sirve, pois están identificando pois a rebaixa de pena deste profesor ou deste monitor que abusou de unha serie de nenos. É dicir, estaban collendo persoas coas que de alguna maneira todos e todas nos sentimos, nos resultaría agresivo, nos resultaría ilóxico que se lle facilitase ou que se lle aplicase unha reducción de pena. Claro, son casos mediáticos, son realmente. Casos moi mediáticos, do mesma maneira que cando collen a testemunhas, collen testemunhas que podría ser eu perfectamente, é dicir, me sinto completamente identificada, entonces instantaneamente penso que a lei non é boa. E, sin embargo, hai outras cousas, como, bueno, pues, antes de comezar o debate, preguntaba, bueno, pues, a Patricia, que a que máis sabe da lei, pues, cuestións como, por exemplo, o sexting abusivo. É dicir, esta lei inclúe unha pequena multa, máis ou menos pequena, para xente que difunde vídeos de carácter sexual sin consentimento, non só a persoa inicial, sino toda a cadea de persoas que fixeron que, non sei, pois por o caso Ibeco, por exemplo, non era que unha persoa difundise, senón que toda a empresa estaba difundindo esa imaxe, non? Entón, a mí parece que é esencial, e, sin embargo, non o vin. Creo que o vin nun medio feminista, en Pícara Magazine, e non o vin en ningún máis, cando realmente debería ser a función dos medios, tanto públicos como privados, na súa función de servizo público, deberían falar e deberían facer pedagogía. Pero también el Ministerio de Igualdad. Yo creo que aquí el propio Ministerio centró demasiado la atención desde el principio en las modificaciones penales. De hecho, la ley la llaman, y el propio Ministerio la llama como la ley del solo sí es sí, cuando la ley es mucho más que la modificación penal, pero mucho más, Entonces, esa centralidad del tema penal hace que ahora el fracaso de esa parte se vea como un fracaso de la ley, cuando la ley contempla la creación de centros de crisis, contempla el acompañamiento de las víctimas, contempla toda una serie de derechos sociales, laborales, asistenciales para las víctimas, la especialización de los operadores jurídicos, la coordinación de las distintas administraciones, va mucho más allá de eso, y eso se va a seguir aplicando. Entonces, ahí ha faltado pedagogía y también ha faltado, creo, cintura a la hora de responder a las críticas. Es decir, cuando empezó el goteo de excarcelaciones, no se debe... Yo creo, no es correcto que un representante político desautorice con carácter general a todo un colectivo diciendo que los jueces pues son machistas. Bueno, pues sí, hay jueces y juezas machistas, como hay hombres y mujeres machistas en cualquier sector de la sociedad, pero no se debe caracterizar a todo el colectivo. Eso, yo creo, puso al colectivo en contra.
Efectivamente, non? Que estamos falando de representantes públicos atacando a institucións, non? Porque ao final parece que é unha maneira de responder moi pasivo-agresiva que non esperábamos de representantes públicos ou do goberno do Estado, non? Outra das novedades da lei é agravante por sumisión química. Ana, en que consiste exactamente? Que se entende por sumisión química e como se incorpora no Código Penal agora mesmo? Ben, pois, bueno, seguramente sería bon comezar explicando un pouco que é a sumisión química, non? Porque en sentido estricto a sumisión química activa implica, pois, dar un fármaco, suministrar algún tipo de droga, algunha sustancia á víctima que sexa idónea para que pois a víctima perda o sentido e, polo tanto, non poida consentir, non? Nin actuar de forma voluntaria ou con voluntariedade, e ademais normalmente estes fármacos que se empregan pois soen provocar unha amnesia, un período no que a víctima non recorda o que aconteceu, o cal dende logo dificulta moitísimo despois a efectos probatorios, pois xa o primeiro paso de que a víctima denuncie porque se recoñeza como víctima, e despois tamén pois poder declarar dar información sobre o acontecido porque sencillamente non o recorda, non? Isto sí se prevé como unha agravante no Código Penal con esta nova lei. Pero tamén me gustaría facer fincapé neso que se ven a chamar o aproveitamento da vulnerabilidade da víctima, non? Que non é a sumisión química activa como tal, senón eses casos nos que a víctima pois voluntariamente consumiu algún tipo de sustancia, normalmente alcohol, pero poden ser outras sustancias ou en combinación con outras sustancias, e que isto pois fai que se atope tamén nunha situación nan que non pode prestar o consentimento, e o autor dos feitos pois aproveita esa vulnerabilidade para agredila sexualmente, non? Este tipo de conductas agora se equiparan pois, se califican como agresións sexuais, e se entende que, ao igual que nos casos nos que concurre violencia ou intimidación, cando se atopa a vítima nesa situación de vulnerabilidade, é evidente, non hai que probar expresamente que non houbera consentimento, porque é evidente que nesas circunstancias non se pode prestar o consentimento, non? E polo tanto temos pois unha agresión sexual en sentido estricto, entendida como esos actos sexuais non consentidos. Bueno, creo que é importante, non, que esta sumisión química se entenda agora pois desde esta perspectiva agravada, e que subiran as penas, porque antes era un das conductas que encaixábamos nos abusos sexuais, nin sequera se entendían como unha violación ou agresión sexual en sentido estricto, senón que eran abusos sexuais, e polo tanto pois con as menores penas que isto conleva, non? A pesar de que pois evidentemente a falta de consentimento nestes casos é algo evidente, e ademais isto pois tamén pon, non, sobre a mesa esa distinción da que creo que falamos algo antes, non, de entre as vítimas boas e as vítimas malas, non? É dicir, aquela vítima pois que se emborrachou ou que consumiu certas sustancias, se púxose nunha situación de risco que despois pois ten que de alguna forma asumir as consecuencias, ou dende a sociedade non se ve como coa mesma reprochabilidade que esa vítima poida sufrir unha agresión sexual, que cando falamos de outra vítima pois que sufriu un delito con violencia, con intimidación, que se resistiu, etcétera, etcétera, non? Creo que é importante, polo tanto, esa equiparación que se fai desas situacións de vulnerabilidade á intimidación e a violencia, por este motivo tamén, para non, digamos, pois ter eses prexuizos ou reflexar no Código Penal eses prexuizos que reflexan, no, como debe de ser unha muller ou como debe de ser unha vítima de agresión sexual. Isto é unha sutileza casi, non? Pero que realmente sorprende, porque se non coñeces a técnica xurídica e se non coñeces a práctica xurídica, pois moitas veces se che escapa, non? Este tipo de cuestións. Pois a min non me cabe na cabeza que unha persoa, pois un agresor podía ter menos pena si a agredida pois estaba bébeda, por exemplo, non?
Pois sí, así era, efectivamente, claro. Si entramos nesa dinámica de distinguir entre actos sexuais sen consentimento, por exemplo, frente a unha persoa bébeda ou que non pode prestar ese consentimento, e por outra banda, eses que eran os realmente máis graves, que nos que se empregaba violencia ou intimidación, que había que acreditar tamén no proceso, pois entrábamos nesa dicotomía non de rebaixar as penas naqueles casos nos que non se utilizaban como medios de comisión do delito esa violencia física ou psicolóxica ou esa intimidación que realmente nos procesos o vemos nas sentencias moi difícil de acreditar. O vimos, por dicir unha vez máis, no caso da Manada, como incluso tendo un vídeo dos acontecementos con 5 persoas corpulentas rodeando a unha persoa nun espazo pequeno, etcétera, etcétera, se dubidaba polo tribunal se aí había unha situación de intimidación ou non, se eso se podía considerar violencia ou non. É dicir, que na práctica, ao final, levar a realidade probatoria eses conceptos xurídicos non é sinxelo, e por iso é tan importante, pois, de algún sentido, isto que fai a lei, que facer tabula rasa de se non hai consentimento, hai agresión sexual e a pena é equiparable, porque a reprochabilidade dos feitos, en principio, pois parece, non para o común dos mortais, que debería de ser análoga, polo menos. Sí, además hai que tener en cuenta que esos conceptos de violencia, intimidación, vulnerabilidad, abuso de situación de superioridad, se medían con una vara de medir que es profundamente masculina. En derecho penal hablamos mucho del hombre medio ideal, ¿no? ¿Cómo reaccionaría el hombre medio ideal? Pero es que el hombre medio ideal es precisamente eso. Es un hombre blanco, heterosexual, de clase media, cuando los delitos sexuales no se cometen generalmente contra este tipo de víctimas, ¿no? Sino que se cometen contra mujeres y contra niños y niñas. Entonces, evidentemente, lo que da miedo a una mujer y lo que da miedo a un hombre es distinto. Y basta poner un ejemplo. Si un hombre está volviendo un poco bebido a casa y metiendo las llaves en su portal, oye que se acercan pasos por detrás, teme por su cartera o por su integridad física. Una mujer teme por su libertad sexual, teme ser violada. Y el tipo de violencia o de intimidación necesario para vencer la resistencia de una mujer es distinto del que necesitas para vencer la resistencia de un niño o de una niña y el que necesitas para vencer la resistencia de un anciano. Y eso nuestros tribunales no lo han tenido en cuenta hasta ahora. E ademais, ao mellor, os suíces e suizas tampouco teñen a liberdade para interpretar a lei como eles queiran, non? Bueno, Patricia, non, os nosos ointes non o ven, pero pon unha cara de bueno. Bueno, non estou de acordo. A ver, o que non está tipificado non é delito, non? Por supuesto, pero luego tienen un gran margen de apreciación, que seguramente me confirmará Ana. Es decir, en realidad, yo que he sido magistrada suplente, la percepción que he tenido del trabajo que realizan los jueces es que primero determinan qué pena consideran que es justa y luego buscan los argumentos para justificar esa pena, cuando debería ser al revés. El proceso debería ser distinto. Y luego hay determinadas perversiones en el trabajo judicial, pues que llevan a la situación en la que estamos. Por ejemplo, cuando los jueces llegan a un acuerdo con las partes, cuando las partes llegan a un acuerdo con el Ministerio Fiscal, se suele imponer la pena mínima, ¿vale? Cuando los jueces también en su valoración ponen las penas, tienen que poner las penas, si la ponen en la parte mínima de la tabla, no tienen que motivar. Solo tienen que motivar cuando lo ponen en la parte alta de la tabla, en el límite superior. ¿Eso qué hace? Pues que muchos delitos sexuales, en los que suele haber conformidades, estén castigados con límites mínimos de las penas. Y eso es lo que ha llevado que ahora se estén revisando, porque los jueces tampoco han explicado qué razonamiento les ha llevado hasta ahí. Entonces, o sea, que non hai motivación suficiente da pena. No se motiva adecuadamente. Ana, ti estás de acordo con isto? Sí, a ver, é certo que os xuíces na súa labor xudicial, aínda que
no ámbito penal pois temos unhas normas moi claras sobre, ou que aparentemente son moi claras sobre que delito, que non o é, cales son as agravantes, cales son as atenuantes, etcétera, etcétera. O certo é que despois a labor xudicial está absolutamente condicionada por unha parte pola proba, non, pola actividade probatoria que depende das partes e que consume un tempo importante da labor dos xuíces e que ten ineludiblemente unha componente subxectiva importante en canto a esas valoracións e as conclusións que se sacan desas valoracións. Non podemos esquecer tamén non esas outras cousas máis do día a día de que os xuíces ao final teñen unha carga de traballo importante que moitas veces tratan de alixeirar por vías como fomentar ás veces de forma controvertida as conformidades cando non están tal como eles as fomentan, recollidas incluso na lei de axuizamento criminal, que debería de ser vinculante en todo caso para a labor dos xuíces, se fomentan conformidades por fora, por así decirlo, do marco procesual existente, porque a conformidade é unha forma tamén non de alixeirar traballo dos xulgados, non? Entón isto tamén está presente neste sentido, pero en canto á determinación concreta da pena, creo que non é malo que os xuíces teñan unha marxe ampla, non tanto na determinación de que se considera probado e que non, que, como digo, depende de criterios subxectivos do expertise do xuíz e de moitas outras cuestións moi difíciles de abarcar aquí, pero en canto aos límites máximos e mínimos de pena que co que estamos a xogar aquí, creo que é importante que os xuíces teñan unha certa amplitude, non, para poder especificar no caso concreto ou establecer unha pena para o caso concreto máis a caída posible, non? E creo que esta lei tamén serviu para iso, porque ao final ampliou os límites de pena en moitos casos, como dicíamos antes, establecendo menores límites mínimos, pero moitas veces iguais límites máximos, co cal o marco é máis amplo. E iso debería de implicar maior motivación por parte do xuíz, a maior discrecionalidade ou maior amplitude na súa decisión, pois evidentemente eso debería, por cuestións de principios xerais e básicos, non, da actuación xudicial, implicar unha extra deber de motivación por parte dos xuíces para determinar dentro dese marco penolóxico amplo cale a pena caída para o caso concreto. E por iso é tan importante tamén a educación do propio dos participantes, non, dos membros do propio sistema xudicial, non? Segundo a Lei Integral de Garantía da Liberdade Sexual, a educación sexual será obligatoria en todas as etapas educativas, incluída a universidade. Como isto se pode integrar dentro da universidade e no contexto da UDC, pois tamén é unha pregunta que se nos eleva a moitos de nós, non? E para iso pois temos a persoas como Ana e como Teresa. Cal credes que son os maiores riscos os que están sometidos os nosos estudantes e tamén, por suposto, pois cales credes que deben ser as medidas para fomentar esta educación sexual nun contexto universitario? Por riscos, refíreste os riscos de sufrir ou os riscos de ser opacos a sensibilización e formación? Pois, en primeiro lugar, os riscos de sufrir, porque, estamos nun entorno onde estamos moitísimas persoas e tamén dentro do contexto universitario pois se producen este tipo de violencias sexuais en maior ou menor medida, non? E tamén é responsabilidade das institucións pois por velar, non, na medida do posible pois isto non aconteza e as vítimas pois se sentan amparadas, non, pola institución na que traballan ou na que estudan. Bueno, pois sí, a verdade é que sería moi importante, non, que en todas as etapas educativas e como non incluída a universidade se abordase as violencias sexuais como a realidade que, que implican para
os nosos estudantes, non, ou para o noso alumnado. Dende a universidade, a verdade é que os recursos, dende que estou na dirección da Oficina de Igualdade de Xénero, decateime de moitas realidades que a verdade é que antes descoñecía como estudante primeiro e como profesora despois. Refírome sobre todo pois, a casos de acoso, de violencias sexuais que recepcionamos e abordamos dende a Oficina de Igualdade, que son moito máis numerosos do que eu tiña a impresión, non, de que eran antes de atoparme, como digo, nesta específica posición na que estou agora. E por iso creo que precisamos de formación e de sensibilización dende os primeiros cursos nos que o alumnado entra na universidade e tamén para profesorado e cargos importantes de xestión que hai na universidade que carecen absolutamente desa perspectiva de xénero da que vimos falando aquí, cos que temos que lidiar despois dende a Oficina de Igualdade cando temos un problema, un caso de acoso. Pois me refírome a directores de centro, de departamento, de escolas, etcétera, etcétera, entre outros, non? Que precisamos da súa colaboración para poder pois, adoptar medidas ou para poder acompañar da mellor forma as vítimas que presentan unha denuncia sobre acoso e pois non atopamos sempre esa sensibilidade ou esa colaboración neses postos pois de dirección tampouco. Entón, pois precisaríamos, non, nese sentido dunha maior formación, como digo, que debería de ser transversal dende o punto de vista dos colectivos aos que tería que ir dirixida, non só dende os contidos. Eu simplemente pola apreciación que dicía antes, non? Por un lado, me parece moi boa idea de transversalidade, pero ao final é unha especie de trampa, non? Porque como damos por feito que xa o da compañeira, eu entendo que sobre todo hai determinadas titulacións que deberían ter facer máis fincapé, non? Por exemplo, unhas delas son as de comunicación. Pero, sen embargo, moitas veces estamos loitando, parece que sin medios, porque cando consigues montar unha formación que pode ser interesante, ou colles público cautivo ou hai un porcentaxe de persoas, habitualmente chicos, que non lle interesa, non? Que dan por feito que xa saben e incluso dan por feito que da igualdade xa está superado. E é un problema. Eu me acordo, pois sempre conto a anécdota de un estudante, neste caso de videoxogos, de animación e videoxogos, non? Que ao final elas van a crear os videoxogos, van a perpetuar estereotipos, van a perpetuar violencias sexuais na pantalla que poden entenderse como normais, non? Me comentaba que el tiña as mesmas posibilidades de ser atacado pola rúa que unha compañeira. A mí me parecía que era unha barbaridade. Resulta que hai unha serie de switchers, hai unha serie de youtubers que están alimentando este contrafeminismo e que é o que están consumindo eles, por un lado, eles e algunhas delas tamén. Por un lado, o que eles xa dan por percibido que xa superamos, e por outro lado, xente que lle está dicindo que ten as mesmas posibilidades de que o ataque un señor pola calle que a min. Eu lle decía, mira, pois a mí o que me pasa, se me ataca un señor, o que menos me importa que me leve a carteira, porque era o que lle daba medo a él, non? Tamén esta persoa, por exemplo, nesta conversación que eu estaba anonadada e parte da súa clase tamén, comentaba por unhas compañeras que decían que foran a un pub e que lle tocaran o cu, non? Entón, este chico decía que cando entrabas nun pub xa sabías o que ibas. Entón eu lle decía, pero que pasa? No momento que entra unha persoa que entra nun pub, no momento que entra, está deixando consentimento na porta. Me estás dicindo que unha persoa como a min, que en principio non son o público que este buscando atracción ou ter unha relación rápida nun pub, non podo ir porque no momento que entro estou deixando consentimento. E lle facía cortocircuito a cabeza, é dicir, era algo que non se plantexara, non? E estas persoas son as que son opacas na formación, ou pos como formación reclada, ou os obrigas a asistir facéndolle un aquí te pillo, aquí te mato, con perdón, ou se non os pillas. Justo a xente que necesita máis formación e sensibilización non os colles na clase. Sí, totalmente de acordo coas ideas que acaba de transmitir Teresa, porque nos vemos tamén, dende o punto de vista formativo, dende a Oficina de Igualdade de Xénero, que os cursos que se ofertan no plan de formación de igualdade
pois as persoas que asisten son maioritariamente mulleres e maioritariamente persoas que xa están sensibilizadas respecto destes temas. As persoas que non o están non teñen interese en estalo, confrontan con toda esta problemática nos mellores casos, en outros casos nin sequera se plantexan estas problemáticas ou as entenden como superadas, non? Como comentaba Teresa. Entón, é certo que penso que a única forma de chegar, non, a este público pois é a través de algún tipo de formación obrigatoria, que pode ser formación reglada ou doutro xeito, pero en todo caso debería de ser obligatoria, porque cando tratamos de facer formacións pois que ofrecemos, non, ao público xeral, a nosa realidade é esa, que só acuden mulleres, incluído pois curioso, non, un curso que facemos de masculinidades, falamos os homes e se anotaron 5 mulleres. Entón, nin sequera neses casos somos capaces de chegar ao noso público obxectivo, co cal temos que buscar outras ferramentas de carácter obrigatorio, porque senón pois esa sensibilización non é real. Pois estes son os retos do futuro para a sociedade e para a UDC. Moitísimas grazas, Patricia Faraldo Cabana, Ana Neira Pena, María Teresa Piñeiro Otero, pola vosa disponibilidade para formar parte desta conversa e deste proxecto que estamos a desenvolver dende Cuac FM e a Universidade da Coruña. Moitísimas grazas e xa sabedes onde atoparnos no 103.4 da FM Coruñesa e no noso podcast, na nosa web a través do streaming e, por suposto, en todas as medios e redes sociais nos que estamos a vosa disposición. Un saúdo a todos e a todas. Este episodio de Onda Ciencia estivo preproducido por María Cristina Naya Ribeiro, coordinadora da Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Vicerreitoría de Igualdade, Cultura e Deporte da Universidade da Coruña, e estivo presentado por Isabel Lema, de Cuac FM. Ao control técnico estivo Mariano Fernández Cabarcos. A produción é de Isabel Lema, Chus Abeledo, Miguel Anxo Facal, Chema Casanova, Mariano Fernández Cabarcos e Roberto Catoira. E a postprodución de Miguel Anxo Facal e Mariano Fernández. Onda Ciencia conta coa colaboración da Fundación Española para a Ciencia e a Tecnología, Ministerio de Ciencia e Innovación. Podes escoitar Onda Ciencia en cuacfm.org/medioco, na 103.4 da FM coruñesa ou na túa aplicación de podcast favorita. Se che gustou este episodio, suscríbete ao podcast, comparte coas túas amizades e síguenos nas nosas redes sociais.